Da Nebua, conversaciones con creadores. Te doy la bienvenida al podcast donde nos adentramos en la espesura de la creatividad de los artesanos y artesanas gallegas. Una conversación a fuego lento, sin prisas, profundizando en el arte, la artesanía y la cultura de quienes dedican su vida a la creación artesanal. Soy María Gómez Domínguez, especialista en comunicación y marketing cultural, y aquí comienza un nuevo viaje hacia la inspiración, hoy con Sara Laje, modista y artesana. O Encaixe e Sara Laje forman un binomio case inseparable. Os seus deseños e creacións para noivas, pouco ou nada convencionais, sitúana como unha das modistas e creadoras de referencia da moda nupcial galega. Con presenza e visibilidade a nivel estatal nas principais publicacións do país, Vogue, Ola, entre outras, conseguiu poñer en valor un estilo propio e diferenciador. Un xeito de facer singular e único, un atelier que non quere medrar máis do necesario, onde acontece a maxia e se honra o oficio das modistas. Coidando cada deseño, cada corte e cada bordado, Sara, sinxelamente, cose os soños das futuras noivas. Madre mía, María. Benvida, Sara. Moitísimas gracias. Estou feliz, de verdad, de estar aquí contigo, de pechar esta primeira tempada do podcast contigo, que ademais, coñecémonos fai moito tempo, Sí. teñoche moito cariño, moita admiración, e, terte sentada aquí no taller, no sillón, é unha pasada. Que guai, eu tiña moitas ganas tamén, a verdad, xa facía niños que non nos víamos e ver o que estás facendo agora e poder explicar un pouquiño o que facemos nos no taller, pois apeteceme un montón. Que guai, que guai. Bueno, pois ten pinta de que nos imos emocionar, eu xa Madre vou mía, vendo, porque de verdad que sí, de verdad, gracias polo tempo e por vir. Nada, gracias por convidarme. Sempre empezamos estes primeiros minutiños con un pouco de spoilers, xa sabes, temas de marketing, que a xente se quede hasta o final. Sí. Algo que poidas decir, estou traballando nesto, vai ser moi chulo, na entrevista podemos entrar un pouco máis en detalle. Algo que teñas entre mans agora. Pois agora mesmo estou intentando, pola miña forma un pouco de vivir ou de entender a vida, ter o meu taller móvil dentro da furgoneta para poder traballar con noivas desplazándome aos sitios onde las viven, porque ao final teño xente de moitos sitios distintos a nivel nacional e demais, e si me gustaría ter un pouco esa liberdade que che dá a furgoneta, traballar ao aire libre, a naturaleza e demais. Entón ando aí traballando un pouquiño e montando eso. Que me parece inspirador non o seguinte, dame envexa non o seguinte, e que me parece un reto tamén moi... Sí. É complexo, o que pasa que, eu, admiro a xente que pode teletraballar, que pode organizar un pouco a vida con ese formato e demais, pero é verdad que o noso é moi presencial, entón é máis complexo, pero é verdad que é un pouco o estilo de vida que a mí me gustaría, e eu, ao final, para min o traballo é a miña vida en xeral, entón sí que me apetece como ir amoldando un pouco todo isto a esa nova visión que teño, e aínda que non é sinxelo, estamos aí a puntito a puntito. Que guai, que guai. Bueno, pois ímonos remontar ao principio, non? As orixes, que sempre ven sentarse, pararse, recordalas, porque nestos tempos que estamos, pois faise cada vez menos. Entonces, gustanos empezar a historia por aí. Cando empezas a coller agullas, fíos, a decir, isto é o meu? Pois a ver, penso que agulla e fío moito máis tarde que igual o que era a creatividade ou o interese pola roupa ou pola moda ou polo arte, case che diría en xeral. Vale, sí que penso que se me teño que remontar aos inicios, iría máis polos 3 anos, porque é verdad que a miña cabeza, por circunstancias da vida e demais, empezou a voar e vivía un mundo de soños e de creatividade extrema, porque, a vida, as circunstancias, non me gustaba o que había, entonces inventeime o meu mundo. Entón, eu penso que a raíz de aí sempre desarrollei moito máis esa creatividade, sempre estaba moi sola, entón gustábame moito pintar, dibuixar, pero nunca, que sempre che dicen, non lle facías os vestiditos ás muñecas, eu non lle facía vestidos con agulla e fío, eu facíalles vestidos con papel higiénico, que o mollaba e o moldeaba. Carai. Entonces, non sei, se me tuvera que remontar aos inicios, casi che diría que poderían empezar por aí.
Si é verdad que despois, cando sempre fui un bo estudiante e cando estaba no instituto e demais, estaba super perdida. Me imagino que como moitos adolescentes que non saben moi ben por onde tirar, hai un montón de cousas que che gustan ou que se che poden dar un pouco ben, si que a parte creativa sempre me chamaba máis, pero todos os profesores me tiraban como hacia a arquitectura, non? Porque, bueno, pois sempre fun de ciencias, dábaseme ben, o debuxo, tal, pero algo dentro de min me decía que por aí non era o camiño. Falando coa orientadora do instituto, sí que ela me guiou un pouquiño máis a raíz de, bueno, pois dun tipo test que me fixo, sí que salía un pouco pois a vena artística como de primeira, e entón ela empezoume a falar un pouco das posibilidades que existían, que era pois eso, pois o tema de deseño de moda, que eu non tiña nin idea de que eso se podía facer, ebanistería, de feito andaba entre esas dúas cousas. Ebanistería. Sí, estaba un pouco entre ou a madeira ou a roupa. Curioso. Sí, sí, e aínda agora o penso e digo, houveseme gustado facer tamén ebanistería. E bueno, e cando empecé na escola, é verdad que me gustaba moito, porque toda a parte, pois eso, do que ibas aprendendo, do que te enseñaban, o patronaxe, pois toda a experimentación e demais, pero costoume como moito collerlle o gustillo ao que é o mundo da moda, o sea, porque de feito sigue sin encantarme moito o que é o mundo da moda, vale? Entonces, estuve os 2 primeiros anos da carreira así con sentimientos encontrados, porque me gustaba o que me facía, pero non me encaixaba o que era o entorno e todo o que había para onde alrededor. iba, non? É dicir, o obxectivo onde iba a chegar esa roupa e o contexto non que iba a vivir. E o contexto, e eu que sei, pois ves habituada a outro tipo de xente, ou non sei, empezas a ver un montón de competitividade, superficial, era como un mundo moi diferente igual a donde eu viña, pois dos teus amigos de sempre, do instituto, de tal, non sei. E iso era, claro, só o inicio de todo o que iba a vir despois, porque en canto salías á realidade, pois facíase todo un pouco máis denso aínda. Pero sí é verdad que eu, por exemplo, cando fixen deseño de moda, que en xeral a xente era o que máis lle gustaba era deseñar, eu sempre tirei tamén moito pola parte técnica, polo patronaxe e demais, o sea, enganchábame moito, gustábame moito, coser igual non tanto, era o que máis me costou realmente collerlle cariño, pero sí que a parte de patronaxe encantábame. E iso notouse moito, pois eso, notase aínda a día de hoxe no que fago, pero cando comezaba notábase moito esa parte de patronaxe, de experimentación cos patrós. E a partir de aí, bueno, empezaste, o sea, chegas a crear incluso moda, non? O sea, realmente empezas a ter roupa que vendes para a calle, para... Sí. Pero como chegas ao mundo das noivas? Porque a min iso que me... Digo, a ver, como de repente dis, voume especializar en noivas, vou a... No. Como pasou? Como pasou? La vida. La vida. Cero visión, vale? O sea, aquí empeza a parte de que teño cero visión empresarial. Entón, o tema é que eu sempre fixen coleccións en blanco. O meu proxecto final de carreira, que foi no 2007, xa era en branco, cando fun a desfilar a Italia foi en branco, a colección de Cibeles era predominantemente blanca, ainda que tamén había algo de negro e violeta. Sempre traballei en blanco polo que che decía, porque para min o tema dos patrós é moi importante, o sea, gustame moito experimentar e traballar en eles, e o mismo as texturas, eu penso que é un pouquiño que máis caracteriza o meu traballo, un patronaxe un pouco diferente, moi geométrico, moi lineal, e logo o tema das texturas. E claro, en blanco realmente é como se apreciaba todo eso. Entón, sempre traballei en blanco. Despois, pois xa, bueno, cando empecé a facer as miñas cousiñas para camariñas e demais, o mismo, todo era en branco. E a raíz de que eu penso que Instagram e así as redes sociais empezaron a coller un pouquiño máis de auxe e eu iba subindo, pois, o que iba facendo na miña casa, pois hoxe estou facendo esta florecita e mañá poño ya este vestidito. E iba subindo, empezoume a chamar xente, o sea, como que todo me foi levando un pouco hacia aí, empezoume a chamar pois Frida Kiwi, que é unha nena que se dedica ao tema de, bueno, de organización de bodas, empezaron a chamar como de feiras pequeniñas que se facían nupciais como para que presentara a colección, e todo foi indo un pouquiño hacia aí, empecé a coñecer algo o mundo, e a raíz da publicación en Vogue, pois aí foi xa o pistoletazo de salida total. Aí foi cando dixen, Sara, deixa todo o que estás facendo, porque aínda que tú non te estás dando conta, parece que o mundo das noivas te está chamando. Exacto, están che dicindo, é aquí, é por aquí. Totalmente. O sea, eu non era consciente realmente facendo en blanco que había ese filón hacia o mundo das noivas. O descoñecía totalmente, pero foi, xa che digo, a raíz de que noivas me iban chamando, xente me iba como levando hacia ese camiño,
E a verdade é que foi como, joder, o sea, non te estás dando conta, pero pareceume un puntazo porque realmente que me apaixona traballar en blanco. Total. Claro, comentábamos tamén no editorial que o tema do encaixe, que vémolo aquí nas pezas, pois é bueno, seña de identidade, non? Sí. Pero contanos tamén como foi un pouco esa historia de amor con Encaixe de Camariñas, o cariño que lle tes tamén á mostra. Sí, a verdade é que eu a Camariñas teñolle moitísimo cariño porque sempre penso que nacín con el, que esta idea, este proxecto, naceu con Camariñas, porque aínda que eu fixese coleccións anteriormente en branco, non tiñan pois igual esa delicadeza ou ese romanticismo que lle deu o Encaixe de Camariñas e que me foi levando hacia esos derroteros. A primeira vez que participei con unha amiga miña, con Lorena Grandío, que ela é fotógrafa, fixocerámica, diseño gráfico, o sea, unha artista destas de casi multidisciplinar e que é moi boa. E tamén naceu o meu proxecto un pouco con ela, sempre traballábamos xuntas. Entón, ela fixo un proxecto de fotografía no que quería facer unha sesión de fotos tipo alta costura con un montón de técnicas que ela mezclaba e eu confeccionaba a roupa. E fixémola toda en branco pensando tamén para enviar despois á mostra do Encaixe. E aí seleccionaron, non se foi o primeiro ano. Claro, cando me chegou pois todo o Encaixe e abres ese sobre e dices, guau, eu non coñecía máis co que había nas sábanas e nas toallas. E ves esa aplicación a prendas que xa estaban feitas porque non xa as tiñamos feitas e o que as enriquecía e foi unha conexión total. O primeiro ano que participei derannos o segundo premio, logo participei o ano seguinte cunha colección inspirada un pouquiño en temas de arquitectura e demais, a similitude entre a moda e a arquitectura, e deranme outro segundo premio, e logo na seguinte, que xa foi cando empecé a ver o mundo noivas e preparei unha colección que xa era máis noiva, aí deron o primeiro premio e xa a raíz dai que empecé ca empresa, empecé a desfilar como firma. Pero foron moitos anos, de feito este ano que non puiden ir, que tuve moitísima pena de non poder ir, foi o primeiro ano desde hai un montón, non sei cantos anos levo indo, pero e iso é o pobo, é a xente, a artesanía, o que fan, non sei, teñolle un montón de cariño. E que entrar, cando fora o COVID, e pasara un ano que non se puidera facer, entrar o ano seguinte nese pabellón e sentir o ruido dos palillos, é que me fascina, é que me encanta. O que decía, unha historia de amor, eu penso que mutua, porque tamén con calquera persona que fales da mostra, falan de ti e do teu traballo cun cariño que é unha pasada, entonces, bueno, eso ao final é resultado de que as cousas conectan, non? De que as cousas encaixan. Encaixan. Sí. Sara, contame un soño, algo que teñas aí como, bueno, que igual vai polo que comentábamos no principio, non? Que efectivamente ese atelier road trip modista nómada. Outro que teñas. É que non teño, un soño material non che podería decir ningún, o sea, se soño con algo é con poder seguir, pois eso, disfrutando do meu traballo, adaptando, a vida cambia, eu que sei, soño con seguir escoitándome, sendo honesta comigo mesma e poder ir adaptando, pois eso, o taller, o negocio, o equipo de traballo, a todas esas cousas que van cambiando no teu interior, na túa vida, e poder seguir disfrutando realmente do que fago e seguir facendo disfrutar a xente co que facemos dentro do taller. Precioso, pareceche pouco. Que máis? É que non pido máis, de verdade, non pido moito máis que eso xa. E que é isto que volverías a facer unha e mil veces neste recorrido que levas, que xa levas un amplo recorrido como modista, como artesá, que son esas cousas ou esa cousa que dis recomendaslle a outros artesáns? Isto para min foi clave ou foi de moita axuda. Eu penso que un pouco o mismo que a pregunta anterior, eu penso que clave é escoitarte e pararte e saber que é o que queres facer e non deixarte levar a veces polo ritmo ou polo ruido que hai a veces ao rededor de todo o que escoitas, o que che dicen, o que ten que ser e demais. O sea, é como que todo o que fixen creo que o repetiría. Para min, por exemplo, cando eu comezaba era un soño ter un taller cun equipo pequeniño, pero decir, de traballar tú sola e estar tú sola, eu soñaba con ese momento de decir, ter un equipo pequeno, que a xente veña aquí, que nos vexa traballando, que veñan a facer o vestido vendo a quen está cosendo o seu vestido ou quen o está bordando, e eso sí que sería como igual o que máis diría, pois crear eso cun equipo de traballo que ao final sinte casi e pensa como a ti e que te apoia desa mesma maneira, a min pareceume, pois eso, fundamental.
E de onde chega a inspiración? Porque ao final o que decimos, hai moitos elementos que están, que sigues traballando con eles, a importancia da patronaxe, da cor branca, non? Pero de onde ven? É dicir, onde te inspiras? Que elementos ou que recursos forman parte do día a día de Sara para... Eu penso que é un todo, nunca o da inspiración e eu nunca nos levamos moi ben, o sea, isto era como cando estaba na escola e tiñas que facer un traballo inspirado en algo. Eu facía o traballo e logo decía, a ver, voume inventar en que me inspirei, o sea, sempre empezaba ao revés, non? E é un pouco, sou unha persona moi observadora, a mí gustame moito observar, mirar, facer fotos, o sea, quedarte como en cousas que che parecen bonitas, o sea, onde está a beleza, calquer cousa, unha posta de sol, unha nube, como entra un rayo de luz, un edificio cando vas paseando por unha cidade nova, calquera cousa é como que se me queda aí na retina, e desas cousas, eu penso que desa beleza que vas como acumulando e demais, eu penso que de onde sale logo moitas veces a inspiración ou cousas, vas camiñando pola rúa e ves algo en unha prenda dunha persona que tú dices, jo, que detalle máis guai que igual o cambiaría ou aplicaría. Pero moitas veces sí que ven tamén de arquitectura e cousas que vou vendo por aí. De libros antigos, é que xa che digo, moito da naturaleza, nos momentos que estás en calma. Moita mezcla, pero ao final é casi como estar, eso, 24/7... Sí, joder, isto non para nunca. Non para. Bueno, é síntoma, eu vexo nestas entrevistas que é algo que tendes en conexión, o sea, é síntoma de que o que estades facendo é o que queredes facer. Sí, que te apaixona e supoño que estás sempre traballando un pouco en eso. Que dirías que é o que te atrapa de traballar, por exemplo, co texido, con teas, co tema do encaixe, que é o que máis che gusta ou que máis destacarías como disciplina tamén? Penso que o que máis me dá sería casi a liberdade. O sea, traballar con tecido é que non hai un límite, todo o que tú podes facer desmontando, cortando, desfacendo, unindo unha tela con outra, mezclando, quitando fíos, facendo vainicas, é que para min o que che dá é eso, é que non hai ningunha barreira, ningún límite, podes facer prácticamente todo, endurecelo e convertilo casi en materiales completamente ríxidos e moldealos de outra forma. Entón é, sobre todo, esa liberdade e a capacidade de crear sin límites. E de traballar tan man a man coas noivas, con ese proceso tan personalizado que tendes, que dirías que é o que máis disfrutas? A ilusión que las lle poñen, a confianza que poñen en ti, que depositan en ti, e ver como, a medida que vai avanzando o proceso, e, bueno, xa cando chegan ao taller, esa ilusión que teñen é que se che contaxa. Claro, a xente ven ao taller e dice, é que transmites unha alegría, un tal... Digo, é que se che contaxa, porque a xente que ven a xunto túa ven con toda esa ilusión. Entón, para min, esa empatía que se xenera entre as noivas e nós, que eu penso que é super importante, polo menos no meu traballo, que exista unha relación moi empática entre uns e outros, porque ao final é eso. Entón, esa parte, eu penso que é como a máis bonita do noso traballo, que elas tamén se vayan como soltando, porque cando empezo o proceso, claro, se eu me fío da primeira entrevista que eu lles fago, faría os 50 ou 60 vestidos que facemos prácticamente iguales, porque todo o mundo che enseña as mesmas referencias, todo o mundo che enseña as mesmas fotos. Entonces, o ir vendo como elas, a medida que van confiando en ti, se van soltando, van entrando un pouquiño máis no que son elas mismas, e se van descubrindo, incluso moitas veces, porque non se paran a pensar en elas, sino nos estímulos todos que as rodean, todo esa bola que se vai creando entre elas e nós no taller, penso que é o máis bonito. Pero, ademais, é precioso, super, digamos, honesto, non? Porque o mellor para ti sería máis fácil facer o que dis ti, o mesmo vestido, teño clavado, pero non, queres facer ese acompañamento, non? E tamén, desa maneira, chegar a deseños e a creacións novas, porque a maneira de que cada un realmente sea único. Non é unha frase bonita de cada noiva é única, cada vestido ten que selo, non? É unha realidade. É que eu o vexo así, claro, tú, imagínate, unha tarde, cando empezábamos, abrimos a xenda, non? Pois igual unha tarde atendes a 4 nenas, pois eso, para a primeira entrevista, para ver cando se casan, que é o que queren, que é o que buscan e demais. Claro, tú ves a 4 persoas que dentro de non conocelas non teñen nada que ver. O sea, nin físicamente, nin a súa actitude, ves xente que é moito, que a boda lle genera como un pouquiño de presión porque non queren ser centro de atención, outras que sí queren ser centro de atención e que teñen moita máis personalidade máis fuerte e tal.
unhas que veñen super sport, outras super arregladas, e ves que as 4 chicas te están enseñando as mesmas fotos, algo falla. Entón, claro, a ver, eu podería, o que dices tú, ao final, cando tes traballado un tipo de patrón, dúas telas que sabes que che funcionan xuntas, sería moi fácil facer a todo o mundo máis ou menos o mismo, con 4 variantes e tal, porque elas incluso, igual sin coñecer máis, hasta quedarían contentas, pero que hai moitísimo máis alá. Entonces, a min gústame. Mira, que ten agora... que sí, porque... primeiro, sabes por qué, Sara? Porque a min pareceme que isto é o que tendes que facer os artesás. Poñer en valor precisamente as creacións únicas. E ver como faz, cando sería moito máis fácil, moito máis cómodo, tirar pa diante, creo que este é o poder principal que tendes como creadores. Entonces, encántame, o sea, encántame que me digas como é. Cal é a parte que máis engorrosa? A que dis, é que isto... Unha, menos mal que teño equipo, dúas, ainda non o teño, pero sería algo que non disfruto nada. Non lles paso marrón, no que non me gusta me lo como yo, porque é marrón para todas. No, mira, para min, a parte que me imagino que nos pasará a maioría dos artesanos, a parte que non me gusta nada, toda a parte de xestión, de números, de facturación, de cambios de citas, toda esa parte administrativa e de xestión. Fora de eso, xa do que é o meu traballo, que ese tamén me toca facelo, porque eres unha pequena empresa e é o que che queda, pero sacado eso, tamén outro punto complicado é cando se achega un pouquiño a fecha da, bueno, a data da boda, e a xente se empeza a poñer nerviosa e xa empeza a perder a veces un pouco a noción da realidade e demais. Claro, e aí sí que se complica un pouco o proceso. Non pasa sempre, Dios mío, por suerte, porque senón isto sería unha locura. Pero esa parte a veces tamén é complicada, porque tes que solucionar algo en moi pouco tempo, tes que entendelas, porque as tes que entender, porque ao final é normal que entren en esos momentos máis de nervios, de dudas, todo o mundo opina, xa non sabes se o que querías é o correcto, se te equivocache. Entón, é un traballo moitísimo máis psicolóxico, xa non é a parte de crear, de coser, de confeccionar, sino é a parte máis psicolóxica. E a veces, claro, cando todo o mundo máis ou menos se casa nas mesmas datas, entón, claro, de repente vas vendo que a medida que se vai achegando o verán, que estamos ahora un pouco nesa fase, xa hai, 3, 4, 5, 6 nenas que as que tes que empezar a facer un traballo moito máis psicológico. E entón aí fais un pouquiño máis denso. De xestión emocional, casi, o sea, de acompañalas a un nivel que... E de eso, e de entendelas, e que si teñen que vir 3 veces que veñan, e probamos, e damoslle unha volta, e que, sobre todo, que elas se sintan desahogadas, aínda que nos comamos un pouquiño máis ese marrón, pero sobre todo que elas o sigan, que non se deixen levar por esa angustia, sino que hai solución, vámoslo a facer, estate tranquila, ven hasta aquí, vamos a ver todas as cousas que se che pasen pola cabeza e moitas veces, bueno, moitas veces non, algunha vez pasa incluso que temos que desechar o que estaba feito e volver a empezar. Porque a persona non se ve, e igual non se daba conta hasta a terceira ou cuarta proba. Entón, claro, aí dices, que faz? En plan, te lo comes con patatas ou realmente dices, mira, non te agobies, olvidámonos, volvemos a empezar, estate tranquila, damoslle máis caña e demais. Entón, esa é a parte un pouquiño máis complexa dentro do que é o traballo en sí. Pero gústame que o falemos, porque moitas veces eso, logo falaremos do valor, dos prezos e destas cousas, pero hai que saber que todo isto está asociado a un traballo artesán, un traballo a medida, e que se vas a unha firma industrial, pois non, isto non é así, non funciona así, e hai que poñelo en valor. Hai algún vestido ou algún momento que recordes con especial cariño? Non te molles, xa me imagino que todas as noivas son importantísimas. Teño claro, clarísimo. Sí. O ano pasado casouse a que como miña irmá, miña mellor amiga, e casouse con outra rapaza e facer o vestido das dúas, foi o máis bonito, o sea, sin duda. É que non teño duda aí. O sea, que foi moi bonito todo o proceso e facer algo para unha persona que levas con ela toda a vida é maravilloso. É maravilloso poder facelo, non? Sí. Decía agora, non, o tema do valor do traballo artesanal. Ti crees que a xente xa valora a artesanía e o traballo feito a medida? Non, o sea, teño clarísimo que non. Eu penso que a artesanía non sigue sin valorarse. E, de feito, creo que aí hai como un erro común na xente que sí que valoran o deseño, pero non valoran a artesanía. E eu penso que moitos dos artesanos que realmente pagan o que teñen que pagar polas nosas peces, aínda moitas veces estando por debaixo do que temos que cobrar,
é porque nos encasillan máis en deseño que en artesanía. Creo, eu. É como que hai unha labor de imaxe feita co tema do deseño que non está feita co tema do artesano. Eu vexo así, porque, tú vas, xa non che digo, pois eso, artesanos con proxectos máis grandes ou o que sexa, non? Pero vas a feiras de artesanía onde hai xente que traballa o coiro, que traballa a madeira, que traballa, eu que sei, calquer non me sale ahora a palabra. Calquer material, sí, a cerámica mesmo. Claro, e tú ves a xente regateando por comprar unha carteira de piel feita a man que vale 15 euros, e dices tú, pero logo vas a comprar unha de unha firma que será de dudosa piel fabricada e dache igual gastarte 120. É un problema, a min pareceme un problema. Parece que a xente non valora realmente as horas de dedicación, o traballo, a experimentación, a formación, todo o que hai detrás da artesanía. E si valora algo tan efímero como o diseño ou ser diseñador. Quen che dice que eso é, sabes? Eu son diseñadora, podo dicir que eu son diseñadora e poñerme unha aura de diseñadora e faime ser mellor ou peor que un artesano, que para mí non ten sentido. Non, e ademais polo punto que decías, de que ao final as pezas artesás destacadas, moitas veces que teñen un concepto detrás, hai un traballo de deseño, un traballo creativo, exactamente igual que o que se pon de título deseñador. Entonces, é unha cuestión de facer as paces o mellor co deseño e, bueno, sobre todo, traballar máis a imaxe do artesano profesional, non? Eu penso que eso, que sí que igual o artesano tradicional sí que falta como un puntiño máis de, bueno, pois de darlle ese enfoque, pero tamén un pouco a concienciación da xente e o conocemento do que hai detrás. Sabes, porque como, pero eu penso incluso dentro do meu, bueno, sector, as costureiras, non? Que están no baixo das casas e que che fan un arreglo. Claro, eu a veces pensas o que cosen e o que lles pode levar facer eso, e é que me parece que está super mal pagado, e a xente, que me cobran por facer un baixo tal, é como, pero tú sabes o tempo que lle leva a esta persona ou coller, cortar un plumífero, e que che cobren, pois, non sei, 8 euros, pareceche moito, calcula canto é a hora, canto cobras tú pola hora, entón, aí penso que reside un pouco a concienciación xa da xente acerca das horas que dedica calquer persona que traballa nun oficio a man a facer o que ten que facer o seu traballo. A revalorización do traballo manual, non? Que tamén está, bueno, con certos traballos, non? Que están denostados a, non, isto non pode cobrar máis de X, e en realidade habería que repensar o valor que se lle dá, non? Entón, nese sentido, a hora a mellor maneira de darlle valor ao traballo é, bueno, neste mundo no que vivimos, é poñerlle un prezo. Como te enfrentas ti a isto? É dicir, a hora de poñer precio a un vestido, co recorrido que xa tes, como o fas? O sea, que consideras que é un precio xusto para ti? Admites algún tipo de negociación que xa temos visto por aquí, que na artesanía hai moito ese regateo, ou tes unha estrategia clara para marcar os precios? A ver, a parte dos prezos creo que é eso, que sempre nos enfrentamos como a unha barrera cando comezas con elo e aínda ao largo dos anos, vale? Entón, si nos temos, evidentemente, hai unha cousa que é cuantificable, que en canto pechas o deseño, aínda que está aberto a modificacións, hai uns tecidos, uns metros, unha estimación de horas que nunca é real, porque o traballar deste xeito que che digo a medida, nunca sabes exactamente as voltas que se pode dar, o tempo que che pode levar. Entón, a ver, sempre te cubres un pouquiño saúde. Pero sí que moitas veces o que nos axuda a marcar un prezo ou outro tamén é a competencia que temos ao lado. Cando tú ves que tú estás cobrando por un vestido que é feito a medida, cunhos bordados feitos a medida, cunha persona que é bordadora dentro do taller, que permites facer os cambios casi que faga falta para que esa persona se vexa e que tes un precio que é o mismo que unha persona que fai un vestido en escala, en diferentes tallajes. Aínda así, que efectivamente hai que poñer as diferencias, teñen que estar claras, e efectivamente tes que poñer en valor o teu traballo, fixarte na competencia, bueno, pois é unha maneira, obviamente, pero, bueno, ti sintes que co recorrido que xa tes, coa visibilidade tamén, que xa comentábamos ao principio, a xente cada vez máis entende o que está mercando, ou teste encontrado con moitas situacións de ter que explicar ou ter que xustificar? Ao principio, sí.
Ao principio sí que tiñas que xustificar moito máis, a xente viña moi equivocada porque viña pensando que como tú facías a medida era máis barato que nas tiendas, sí, viñan, a veces me enseñaban vestidos de firmas de noivas para que, a ver, en canto lle lo facía eu. Claro, aí hai un error, o sea, moi grande. Pero é verdad que ahora mesmo nós non notamos eso. Si notas, evidentemente, que a xente valora moitísimo o teu traballo, pero podes pagar hasta un punto ou non o podes pagar, que é normal, ou queres destinar da túa boda unha partida a eso, ou non é tan importante para ti e non ya queres destinar, que eu eso o entendo, pero non quere decir que non entendan o valor que ten ou non entendan o teu traballo ou non se den conta do que hai detrás. Nós ahora mesmo sí que non nos atopamos con eso. Pero non sei, para min, por exemplo, é que o tema do precio, do presuposto, non sei, será que ao final tes como unha visión a veces un pouco romántica do teu traballo e demais, que é verdad que cando te atopas cunha persona que realmente leva seguíndote, porque además tú velo por redes, hai xente que, jolín, que se casa e que en canto lle mandan o anillo me mandan unha foto, en plan, igual está co novio no coche aínda, sabes? Sí. E te chama, e é unha persona que leva moitísimo tempo detrás túa, ou sempre comentando as publicacións e tal, e cando chega xente así, por exemplo, e che dice que o presuposto que ten é hasta un punto, e eu prefiro apretarme eu e a ese veste sacarle menos, porque me parece que xente que valora tantísimo o teu traballo non poida acceder a él, me dá moitísima pena. Non o dou levado ben. Que bonitiña eres. Eres moi bonitiña, sabe? Bueno, chegamos a unha parte da entrevista que xa é da casa, que son as dualidades artesanas. Entonces eu vouche poñer en dúas situacións e ti tes que elexir, vale? Artesá ou artista? Artesá. Sí, a ver, é un pouco o que falábamos antes, vale? Penso que ao final, non sei, sí que moita xente te engloba no rollo artístico, a min a arte en xeral apasioname, pero creo que un artesá ten tamén unha parte artística, non? O que pasa que eu penso que é máis cuantificable en canto a que hai un traballo, un coñecemento, unha experiencia, e eu penso que iso é a artesanía. O arte pareceme algo como moito máis efímero, o sea, artista, eu lanzo un trozo de pintura e podo decir que son artista, sí, pero detrás hai moitas outras cousas. Entón, eu por eso penso que é artesá, sí, artesá. Vale. Emprendedora ou empresaria? Emprendedora. Non che quedou claro co rollo de que teño cero visión, o sea, pero cero visión empresarial. A ver, jolín, algo vas aprendendo cos anos, vale? Pero non teño unha visión moi empresarial en todo eso. A veces falamos no taller, de feito, destas cousas, claro, e as nenas, jolín, é un espacio para mí, son como familia, entón, todo o que se factura, o que entra, o que sale, cando hai problemas económicos, non problemas económicos, por suerte non, pero que se complica algunha cousa ou tal, ela sabe, non? Claro, e sempre me dicen, claro, é que ten que existir algunha fórmula, e xa nos reímos, porque como, claro, a ver, unha fórmula, se eu fora empresaria 100% e pensara só nos números, pois claro, as cousas irían moito mellor no sentido de que eu me enriquecería probablemente máis, pero non é a miña idea. De feito, ano pasado, nos empezamos a facer, este ano complicouse un pouquiño polas entregas que temos moi cedo, pero empezamos a facer 4 días de traballo e 3 de descanso, pero porque realmente non lo pide o corpo e creemos que funcionamos mellor así a nivel mental para non sentir tanta presión. Pois claro, eu se o penso de unha maneira empresarial, pois o que produces en 5 días non o produces en 4, por moi centrada que estés, a realidade é que nós non damos, pero prefiro eso e que traballemos todas máis a gusto, porque o ambiente do taller para min é fundamental, entón, claro, eso, empresarial, pois non é, non. Bueno, a ver, a min gustame que o digas, isto, de feito, anotaremos para a próxima tempada, falar desta parte máis de xestión dos equipos, non? Porque a min dame pena, eu, por exemplo, que tive en equipo, que xestionei equipo, que casi o teñas que decir como un erro empresarial, cando en realidade é coidar un dos activos principais que tes, que é a túa xente. Para min é o máis importante. Entón, sí que me gustaría que cada vez máis, bueno, é verdad que vexo máis en empresarias que en empresarios, que esos coidados estén máis no centro, de verdade. E que sí que sexa unha boa xestión, non unha mala xestión. Pero claro, cando pensamos en empresario, casi pensas máis en toda esa parte económica de que a empresa funciona, que de rentabilidade, que tal. E para min, eu non son así. Para min, o beneficio é que teñamos un equipo
que leva desde o comezo, que estemos a gusto, que nos vayamos adaptando unhas a outras. Para min o horario que fagan, dame exactamente igual, unha ven pola mañá, outra ven pola tarde, outra fai partido. Lilia, a nena que borda, agora pois veus a vivir para a Coruña, pediume se podía seguir no taller, e como a min dame igual, mentras ela veña un día, dous, vexamos o traballo que hai que coller. A min dame igual, para min o importante é que elas estén felices, que fagan o que o fagan a gusto e baixo a súa elección. Entonces, esa liberdade para elas, para min é realmente o ser empresaria, pero claro, é outro concepto. Claro, cando me preguntas unha cousa ou outra, entendo que é co significado que ten en xeral para a xente. Tal cual, Entón, tal cual. no, Pero, emprendedora. Pero a ver se o damos cambiado. Emprendedora. Sí. Arte ou oficio? Uau, aí xa me costa un pouquiño máis. Unha mezcla de ambas, creo, porque sí que me gusta toda a parte de oficio, que entendo que ten un estudio detrás, un traballo, unha dedicación de horas, unha experimentación, un coñecemento, pero tamén a parte máis subxectiva de deixarte voar, de soñar, de crear e demais. Creo que sería unha fusión de ambas. Aí non che podo elexir unha. É a máis difícil. Por último, negocio ou forma de vida? Forma de vida. Clarísimamente. Clarísimo, Sí, é que eso ahora mismo, pois o que che digo, para min, xa non só de cara a min, sino ao meu taller, o que son as nenas, o equipo, é que é poslle tanta ilusión, poslle tanta dedicación, poslle tantas horas, que realmente é da maneira na que nos vivimos. Entón, para min, que eso sexa totalmente viable e que sexa cómodo para elas e que o elixan como un modo casi de vida é tan importante como para min. Por eso que teñamos a liberdade de ir, pois ahora mismo a vida levoume a estos derroteros, pois eu que sei, unha das miñas compis, ahora os nenos xa se fan maiores, pois igual, ela nese momento quere tomar outros derroteros da súa vida, mentras poidamos adaptar o traballo para que ela poida seguir facendo con gusto e con ganas e seguir elexindo igual que eu, pois a min a vida pídeme ser nómada, pois se o podo medio xestionar para poder facelo, eu estou feliz. Entón entendo así, non entendo como algo que te ata, que te ten aí en plan condicionado. Certa atadura hai un traballo detrás, evidentemente, hai unha responsabilidade, pero que sexa o máis, non sei, fácil de levar co estilo de vida que queres levar en cada momento. E cal é o teu propósito? É dicir, que o que te move a facer estos vestidos, a traballar desta maneira, a enfocarte neses coidados que estamos falando agora? Pois penso que, aínda que ten ese punto negativo en algúns momentos, ver a felicidade das noivas cando se van, que moitas delas chegan a ser as túas amigas, de verdade, e ese vínculo que se xenera, ese abrazo que che dan, as lágrimas moitísimas veces, a emoción da xente, é que é espectacular, é que é unha pasada, é que, claro, é que estás traballando para eso, para facer feliz a unha persona nun momento superimportante da súa vida. E xa estaría, punto. Que é isto que non pode deixar de pasar para que te digas día a día, cando vou ao taller, ou estés onde estés traballando, pero ten que estar como esa gasolina diaria, non? Como ese incentivo, que ten que estar sempre presente? A paixón, eu creo, e as ganas de seguir facendo o que fas, porque hai moito traballo, hai moitísimo estrés detrás, claro, todo isto é moi bonito, é a parte guai. Claro, pero tamén é bo... Pero existe moito estrés de traballo, existe moita presión, existe moitísimas horas de traballo, moitísimas. O sea, moitísimas, aínda que a veces fagamos estos horarios tal, eu moitos días faz xornadas de 17 horas e 6-7 días a semana. Entonces, para min que exista paixón e que me siga que siga vendo que realmente isto me saca unha sonrisa cada mañán e que as nenas que están comigo no equipo tamén, a min é o que me fai que isto teña sentido. Dentro desas tolería de xornada, Sara ten tempo para Sara? Sí. Sí? Sí. Ahora sí. Ahora sí. Ahora sí. Este matiz é importante. Ahora sí. Contame, porque entendo que ao principio... Ao principio non. Eu penso que ao principio non, pois porque estás arrancando unha empresa, moitísimas horas, claro, todo é novo, todo che xenera moitísima máis ilusión aínda e te entregas moitísimo máis, pero para min o punto de inflexión foi o COVID. Para min foi un cambio de vida moi grande, porque eu
a ver, cando fas algo que che gusta tanto, deixaste levar por eso. Eu o meu recordo de prácticamente dos fins de semana, pois cando comecei ca empresa, que tes eso, que tes 32 anos ou 30 e poucos, os teus amigos de festival, de non sei que, a miña visión era o móvil que o tiña na máquina de coser, unha cerveza no outro lado da máquina de coser, pero as miñas noites e fins de semana eran cosendo. E eu estaba feliz, o sea, eu non o cambiaba en ese momento por estar cos meus amigos. É como que medio compartía de alguna maneira con eles, pero non estaba. E vas vendo como, vas vendo, non, eu non iba vendo nada, como te vas deixando e como toda a túa vida realmente é o traballo. O sea, era unha yonki do traballo completamente. Entón, claro, cando foi o COVID e de repente te ves na casa que non seguíamos traballando, porque como non sabías o que iba a pasar e as bodas estaban aí e demais, pero para min foi un xoque de decir, joder, non me acordo que era o que me facía feliz se non é estar traballando. E a min iso fíxome estar como moi triste, disfrutei moitísimo do tempo encerrada porque me serviu moito para traballar comigo mesma, pero nese momento que me din conta de que perdera a miña vida, a miña identidade como persona, foi un golpe heavy. Non me acordaba, júroche que non me acordaba de que era o que me facía feliz. O sea, non tiña nin idea, non vía cine, que me flipo o cine, non viaxaba, non iba á naturaleza, non facía as cousas que a min realmente me gustaba facer, o esquecérame totalmente. Entonces, a raíz de aí, sí que, pero penso que nos pasou un pouco a todas as nenas do taller. E en ese sentido, creo que íbamos todas un pouco da man. Éramos todas unhas yonkis. Eu recordo cando me decía, pois, Vane, eu que sei, non, é que colle traballo, porque tal, eu decía, pero tú non querías ir á guitarra co teu fillo. Xa, pero é que hai que coller traballo, e é como, non. E a raíz de aí, todas nos cambiou un pouquiño o chip. Eu penso que tamén, ao final, bueno, pois, eres un pouco o motor do taller, non? Entón, tamén ver que eu lle cambiaba un pouco a visión a todo isto, tamén as fixo a elas cambiar un pouco a visión. Entón, agora se atopei un equilibrio entre unha cousa e a outra. E para min é fundamental. O sea, non encántame o meu traballo, pero non lle permito que se coma a miña parte de saralaje personita. Pois parabéns, porque é moi difícil. É unha búsqueda moi complexa e moi... Bueno, sobre todo porque tendes esa conexión tan directa co que facedes que parece que como que se lle quitades, se lle roubades tempo, pois non lle estades dedicando todo, non? E é que incluso a veces te sintes mal. O sea, eu agora xa non teño ese sentimento, pero sí me sentía mal. Cando un fin de semana decías, joder, que teño un montón de traballo, pero necesito desconectar, vou á playa, estabas na playa sentíndote mal. Porque dicías, é que non estou ali traballando, e como non pode ser. É verdad que eu agora mismo tamén a xente que ven ao noso taller, eu penso que xa lle mandamos un primeiro email onde lle explicamos un pouquiño a filosofía da empresa. E a nosa filosofía da empresa é traballar en calma, en paz, disfrutando do que facemos e iso explicamos. Entón, eu tamén, cando das con xente que igual ven con unha exixencia moi tal, xa falas con ela, non é a nosa forma de traballar, o sea, eu vou me adaptar a ti sempre que poida, se un día non podes, incluso eu me desplazo a túa casa o que tú queiras, pero tamén se eu en un momento estou que peto, prefiro decirche, mira, atrasamos a cita, non te casas aínda, quero decir, non é que se cambia a cita a 7 meses vista, porque o necesitas, porque é eso, eu penso que a veces é escoitarnos, é parar, é saber onde está o límite para non deixar de disfrutar do que faz, porque se te deixas levar por todo eso, o estrés está aí, é que te come, polo menos a nos. Sí, acaba salindo por algún lado ou acaba indo directamente á peza, prenda non? E a, sí. Exacto, o sea, non ten... En términos de visibilidade, Sara, porque o que decimos, eu penso, ao escoitarte, e ademais tamén o coñecerche deste tempo, pois noto unha madurez, noto unha calma, noto unha experiencia que está aí, e tamén o valor da marca, non? Que che dá ese lugar, non? A xente xa sabe quen é Saralaje, xa sabe o que podes facer, o que faz e como faz, e entón desde ese sillón pois podes, pois eso, ir marcando ti esas pautas, non? Pero que, sobre todo para a xente que está véndonos, que son artesáns, artesás, que elementos ou que aliados foron para ti clave en términos de visibilidade, en términos de notoriedade? A ver, eu penso que, por exemplo, falasme un pouquiño de cara a xente que igual queira emprender ou empezar algo ou algo así? Sí, ou que incluso xa leven tempo no que é o seu taller, no que é a súa disciplina, pero en términos de comunicación, pois é un pouco a tarefa pendiente, non? Porque nos vémolo moito en xente que fai un traballo impresionante, pero que non nos está mostrando... A ver, eu penso que a visibilidade que podemos ter agora, polo menos para min, foi o meu nacemento, sin querelo, e é realmente a
a publicidade máis grande que teño e casi o posicionamento gratuito que tes, que son as redes sociais, polo menos para min, foi o que máis funcionou. É verdad que é unha dedicación e é moito traballo. Penso que é moi importante xa non só o traballo que tú fas, sino saber transmitilo e saber mostrarlle a xente todo o que hai detrás ou ese sentimento que tú lle pos. Que penso que moitas veces sí que hai xente que fai cousas maravillosas, pero é eso, lle falta ese punto de como saber transmitilo ou saber explicarlle a xente que é o que o fai diferente ou especial de cara hacia o resto ou en comparación ao resto. Para min, por exemplo, esa creo que foi unha parte moi importante. Logo tamén penso que para este momento de, bueno, pois de estar a empresa posicionada onde está e ter esta tranquilidade e esta seguridade tamén foi, te decía, a empatía e as horas de dedicación de traballo. Bueno, estar presente en publicacións de tanta referencia como Vogue, eso como supuxo, o sea, que supuxo para a marca e sobre todo para o día a día da empresa, porque moitas veces en marketing a veces dice unha cousa, non? Cuidado co que desexas, non? Porque cando tes unha exposición dese nivel, pois ao final hai un rédito. Como cambiou, digamos? A ver, por un lado está como cando comezábamos, sí que para min o punto este de salir en Vogue foi o pistoletazo de salida completamente, porque era un mundo que eu totalmente descoñecía, non sabía nin como entrar no mundo das noivas, xa che digo, ibanme chamando 3, 4 nenas aí aleatoriamente, pero non me dedicaba ni siquiera a eso. Entón, conocendo xente que xa levaba un tempo, pois empezaronme a explicar pois eso, que tú facías unha sesión de fotos coa túa, bueno, pois coa túa idea, tú podíalo enviar a X redactores e tal, e o mismo cho publicaban, si sonaba la flauta, e aí foi cando pasou o de Vogue, que foi cando eu decidín empezar a tope con isto, porque aí si foi realmente un subidón brutal, o sea, como recoñecemento, porque encima dices tú, jo, non é algo que tú estés pagando ou que estés dedicando parte dos teus ingresos a destinar a publicidade deste xeito, sino que é algo que veu gratuitamente e que, jolín, que supón un recoñecemento moi grande. Entón, a parte da ilusión que sintes en ese momento, sí é verdad que a nivel empresarial foi un punto de despegue moi grande. Ahora mismo, si notas que o que che dá é como un certo caché, vamos a chamar así, non sei. Sí. Pero non noto que che veña, é que nos cerramos sempre a xenda moi cedo, quero dicir, non notas que realmente haya un boom máis grande ou que de repente che publiquen en Vogue este ano que nos sacaron un montón de novias, que porque che saquen a unha che empeza a chamar máis xente. Eu non noto eso, si noto pois, que a xente te recoñece e que lle dá un pouco de valor ao teu traballo, pero penso que xa viña de antes, entón tampouco creo que sexa de agora, creo que xa hai moito camiño. Probablemente o que este facendo un pouco retroalimentar, seguir que a marca e o que o teu nombre siga sendo, como decíamos, un nombre de referencia, pero obviamente non vai haber tanta diferencia como de partir de nada. Sí, no. A ver, é unha pasada, jolín, eu non me entero de nada, a verdade é que eu sempre digo, son unha ratilla de taller, eu estou ali metida no meu zulo e non me entero de nada. Entérome porque me escriben as noivas e me mandan o enlace ou cousas así. De feito, falando con unha amiga, claro, hai xente que me chegou a chamar en plan de este ano, me decía, pero tú estás pagando algo? E eu, pero si, que non sei nin a quen lle teño que pagar, si de verdad que eu non estou nada metida en estas historias. E así falando con unha nena que o mesmo, máis avispada que a mí, me decía, pero tú viche quen é a redactora que publica e coincido, e dixen, pois é que ni non mirei, e mirei, si que era sempre a mesma rapaza, e hasta lle escribían para agradecerlle, porque digo, eu estou aquí, non me estou enterando de nada, e jo, a ver, é moi guai, pois xa che digo, non me entero de prácticamente nada. Entón, nese sentido, crees que, por exemplo, se pensamos na artesanía a nivel global, consigue ter esa visibilidade en estos espacios, como estamos dicindo, nestas publicacións ou nos medios nacionais? Eu penso que sí, o sea, porque eu penso, polo así pouco que coñezo e demais desto, sí que penso que neste tipo de, bueno, pois ou revistas, ou blogs, ou webs, non sei en outros sectores, pero en isto sí que teñen moita xente traballando que ao final realmente se inquieta por coñecer cousas novas, e eu, jolín, así por artesanos tamén que coñezo e demais, ves que sí que teñen unha visibilidade ao final porque os recoñecen en X medios e lles dan pois esa visión, sexa en firmas, subcontratando a súa, bueno, pois o que fan eles, ou sexa eso, publicándose en revistas ou en webs especializadas, penso que sí que hai. E como imaginas o futuro da artesanía? É dicir, como crees que en 10 anos vai estar, por exemplo, pois a artesanía de Galicia, a artesanía galega ou incluso a artesanía nacional?
Guau, madre mía. Pitonisa Sara. Pitonisa Sara, Última pitonisa da tempada. Non sei, a ver, entendo que cada vez, por como está montado todo, irá derivando en que cada vez haya moita máis visibilidade a través de outros medios, que igual antes sí que se iba máis hacia... Home, non, é que vou divagando eu sola, vale? O sea, eu vou pensando en alto e vou me contradecindo. Claro, estaba pensando, vale, pode que haya moitos máis medios digitais ou tal para chegar a puntos onde antes igual non se podía chegar e que cada vez os derroteros poidan tirar máis para aí, pero claro, ao mesmo tempo a artesanía é algo manual, é algo que tú tes que tocar, que tes que ver, entón non creo que, non sei, non creo que vaya a haber moito cambio, ainda que sí que se poida amosar dunha maneira digital cada vez máis o mundo o que hai ou este máis especializado ou demais a forma na que se amosa, ao final eu penso que tampouco pode cambiar tanto, porque a artesanía é algo tan tradicional, tan manual, tan de tocar, de ver, de sentir, que non creo que se poidan facer grandes virguerías. Sí, pero xa non tanto de como cambiar a comunicación, senón que este presente. Por exemplo, pois se lle auguras bo futuro, non? Aos artesáns, o traballo, a creación galega. En ese sentido, penso que estará mellor, porque eu penso que a miña sensación é que as persoas, é verdad que cada vez un pouquiño máis concienciadas co tema do valor artesano, do valor da exclusividade, do valor do feito a man, do valor da tradición do pasado, penso que sí que hai un cambio na mentalidade da xente un poquinho de valorar máis eso que o global, penso. Igual me equivoco, pero penso que aí sí hai un pouquiño como esa volta atrás. E volta á tradición. Pola diferenciación, ao final, é que todo é tan igual, o sea, todo é tan xeral, todo feito en masa, en todos, na alimentación, na roupa, en televisión, en todo, é todo xeneral. Entón, eu penso que sí que hai un pouquiño ese punto de valorar esa exclusividade ou esa diferenciación. Esa autenticidade. Sí. Sara, chegamos ao final, pasouseme rapidísimo. Temos a última pregunta, vala facer ti, vala deixar ti para o próximo convidado. Pero Minia Banet, de Estudio Vario Pinto, que foi a última protagonista, deixouche unha pregunta a ti. Entonces vouche lanzar para que a respondas. Tes ou contabas con algunha referente ou referente no teu ámbito, na túa disciplina? Non, penso que non. Non tería ningún referente dentro da miña disciplina. A ver, se falamos do mundo das noivas, vale? Se falamos do mundo das noivas... Da moda, ao mellor máis, non? Claro, da moda igual un pouquiño máis. Pero é que os meus referentes son máis xente con un tipo de ou estilo de vida ou que tú a admiras, pois porque ves que é unha persona que creativamente ou que a súa maneira de traballar é espectacular, pero a persona que hai detrás, non tanto o seu traballo moitas veces, senón como o que hai detrás dela, o sea, a persona en sí. Creo que os meus referentes irían un pouco máis por aí, pero non habería así ningunha persona como que guiase o meu traballo, creo. Vale, perfecto. Bueno, pois Sara, deixanos a primeira pregunta para, a primeira pregunta do primeiro protagonista da segunda tempada. Pois, vamos a ver, cales foron quizáis os problemas máis grandes que esa persona atopou cando comezaba co seu oficio ou co seu traballo, cales foron as cousas que máis lle costou como superar a nivel, tanto material como emocional para poder dedicarse a isto. Boísima. Anotada. Sara, de verdad, gracias inmensas por estar aquí, por tanta generosidade e por formar parte de Daneguas. Gracias de verdad. Moitísimas gracias. ¿Por qué nos sentimos atraídas por lo artesano? ¿Será porque estamos cansadas de lo seriado y de lo masivo? ¿Será porque hacer nuestra pequeña gran revolución cada vez que elegimos un producto creado sin prisas nos hace sentir bien? ¿Será porque lo auténtico se halla en lo que ha sido pensado con calma y fabricado sin moldes? Quizás solo necesitemos huir de vez en cuando y lo artesano nos ofrezca las vías de escape directas hacia la inspiración. Nos vemos en el próximo viaje, ya sabes, en un nuevo capítulo del podcast Daneguas.